Pedriño, que pasa? Non me viches na fila? Eu creo que sí. Entón, por que non fixes o que tens que facer? Estou farto de ti. Podes me deixar tranquilo? Cando chego o profesor, penso contarte todo. Pero que estás dicindo? Ti non vas abrir a boca e agora dame os cartos. E xa sabes, como digas algo, estás morto. Hola, Pedriño, tens os meus deberes feitos? Sí, pero non vou poder facerchos máis. Lévame moito tempo. Onte botei estas 3 da mañá pola túa culpa. Pobriño, que pena me das. Damos. Vas ter que mellorar, eh? Esta letra non se parece nada a miña. E non creerás que o profesor se entere, non? Pea, Pedriño, mira que eres pastán. Como non espabiles, lévalo claro. Deixame en paz, Nuria. Oxe non un bo día. Inda por riba, exame de mates. Pois, xa me vas pasando as respostas, eh? A última vez, casi me veo profesor. Non me gustaría estudar tanto para nada. Se me pilla, me suspende. Pois, se non me pasas as respostas, suspendo eu. Que é peor? Pois que suspenda eu. Como non me des as respostas, digo ya ao meu irmán que te dé unhas calizas. Xa me entendes. Pedriño, que deche algo de cartos? Levamos todos Pablo. Que? Pero que che dixen? E con que vou comprar os gusanitos? Pois os vais conseguindo, porque senón vou me cabrear. Moi ben, o exame vai comezar. Poñed os libros no chan e ide pasando unha folla cara atrás. Non quero oír ningunha mosca. Maldita sexa, teño que cambiar. Non podo deixar que me presenten así. Non sei que facer. Oxalá parar o mundo por uns minutos e pudera facer o que me dera gana. Inmediatamente, Pablo. E ti, Nerea, comes o exame porque non sabes facer outra cousa con el ou que? Pois cando acabes, fora tamén. E ti, Nuria, espero que te axuden esas chuletas a aprobar, porque con todas as que tes, supoño que copiarías todo o temario de matemáticas hasta segundo de bacharelato. Suspensa! Suspensa!